A camelia é flor de inverno se o que buscamos é admiralas no seu esplendor. Pero actualmente está a abrir novas oportunidades de mercado con usos descoñecidos ata hai pouco en Galicia, como o seu aproveitamento agroalimentario e cosmético. Despois de 30 anos cultivando as praxardíns en San Miguel de Sarandón, en Vedra, Enrique plantou a carón de exemplares centenarios 3.000 camelias para extraer o aceite moi apreciado en cosmética debido ás súas propiedades rexenerativas. Temos de 5 variedades da sasanco, reticulata, oleífera, sinensis e japónica, pero que máis efectiva é a japónica, que máis está recollendo. Os finales de agosto, setembro, cando teñen as semillas, pois recollemos as semillas, sacamos as boliñas que teñen dentro, prensámolas e xa temos o aceite. Non necesita solamente prensado en frío, non necesita ninguna elaboración ni nada. Un aceite 100% natural, base da firma de produtos cosméticos que están comezando a comercializar. E saldrán 3 ramas, non? Que son Orixen Premium, que será a máis alta, Orixen Profesional, e despois imos ter unha liña dedicada ao que o cabelo, os xasbóns, pas mans, as cremas, que vai ser Camelia Natura. Ten moita vitamina E, é antioxidante, eso fai que regenere moito a piel. 100% natural, é 100% ecolóxico, é feito aquí, na nosa terra. O éxito da camelia en Galicia estendeuse, como vemos, máis aló das Rías Baixas.